A flora exótica invasora é aquela flora que é introducida de forma directa ou indirecta por acción humana. Son especies que non son propias dese territorio, dos ecosistemas que ali teñen e o seu desenvolvemento xa sin ningún tipo de control por acción humana pode ter problemas ambientais. E a día de hoxe, no ámbito do Parque Nacional, a superficie das especies alóctonas e invasoras chegan a ocupar en algunos casos incluso máis superficie que a que ocupan as especies que teñen maior valor ambiental. Estamos, por lo tanto, en unha situación que non é nada adecuada para un área protexida e, evidentemente, menos adecuada para un parque nacional. Este es el Centro Regional de Enseñanza, Investigaciones y Experiencias Forestales, que pone en marcha la labor de repoblación que el patrimonio forestal del Estado efectúa con gran intensidad en la región gallega. El fruto del Eucalyptus globulus se extiende en los sequeros solares para que al abrirse salga la semilla. La tarea del patrimonio forestal del Estado quiere conseguir la defensa de nuestras vegas y de nuestros pueblos, cubriendo con los brazos verdes de los bosques las tierras estériles, origen de los torrentes y de los aludes que siembran la destrucción, aterran los pantanos y cortan los caminos. La repoblación forestal incorpora a la economía nacional el suelo de cerca de media España hoy improductivo. Máis ou menos o ano 1950, 60, 70, foi a maior introducción de especies exóticas invasoras no Parque Nacional. No seu día plantáronse como un xeito de producir, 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 e pensábase na reforestación de espacios degradados, como si fose un espazo sin árbores que fose degradado. É incorrecta esa apreciación. As illas era un lugar fácil para plantar, porque era un lugar que era do Estado español, era fácil, porque non habría problemas sociais, e plantouse. Plantáronse 18 variedades distintas de eucalipto, todas medraron moi ben, moi ben, moi ben. Plantáronse acacias, plantaron especies exóticas, cipreses, todo valía e todo dábase moi ben. E iso temos que remedialo. E de feito estamos ahora levando a cabo actuacións para recuperar os hábitats. Non quere decir que vayamos a plantar outros árbores distintos ou máis bonitos, máis frondosos, non. Vamos a recuperar hábitats insulares. El trabajo en el Parque Nacional es un trabajo realmente difícil porque nuestro Parque Nacional, aunque sea un espacio, realmente son 4 archipiélagos y cada archipiélago tiene sus islas. Entonces es muy difícil trabajar en el Parque Nacional porque todo se multiplica, todas las dificultades se multiplican. Para conseguir nuestro objetivo fundamental, que es la conservación, necesitamos fondos. Estos últimos años son años en los que Europa tiene dinero para conservación. Entonces es una oportunidad que el Parque Nacional no debe perder y por eso estamos en estos grandes proyectos de eliminación de especies exóticas invasoras. Realmente las plantaciones forestales en las islas ocupan muchísimas hectáreas, entonces toda la madera que nos podamos llevar para tierra nos la llevamos, porque el ecosistema original no era madera apilada. Entonces nosotros tenemos que un poco compatibilizar lo que podemos dejar, porque realmente nos sale muy costoso sacarlo hacia el continente, y lo que podamos quitar hacia el continente, pues se organizan portes y se saca. Pero es necesario preparar unos buenos proyectos que se correspondan con los objetivos que Europa tiene planteados, y una vez que tenemos los proyectos, pues entonces hay que ejecutarlos. Cando se introducen estas especies, alá polos anos 50, cando se empeza a plantación dos eucaliptos nas Illas Cíes, por exemplo, obviamente, polas imaxes e polo que se conta do que había moi poucas árbores, é dicir, estaba todo bastante deforestado, pero había, é dicir, non é que non existira nada. Esa introducción, pois, cambia radicalmente as condicións das illas. Entón, a introducción dos eucaliptos o que fai, calquera outra árbore sería parecido, é incrementar a evapotranspiración, é dicir, o crecemento da vegetación pois consume moita agua, evapora, pois evidentemente afecta a aquelas outras especies que poidan necesitar de humidade asociada a solo, regos, regatos, charcas que diminúen en volume e polo tanto pode afectar pois os anfibios, non só as píntegas. Nas Illas Cíes existía a Radas Veigas, o Discoglossus, que aparentemente está extinto, podemos decir que está extinto porque xa hai máis de 30 anos que non se ve ningún, non? Antes da plantación dos eucaliptos, evidentemente, había máis auga da que hai agora. Hai dous muiños no regato de Concela. Hai un muiño na cara exterior e aí había outro muiño na parte interior da vaguada, que a última vez que andiven por ali, xa hai uns anos, estaba a pedra do muiño ali xigante e o rego é que non corría, simplemente. O proceso de retirada, de loita contra as especies invasoras é un proceso longo, é un proceso que consume moitos recursos e que pode ter moitas consecuencias se non se fai ben, non? O que estamos a pensar fundamentalmente é na restauración dos ecosistemas propios do parque, non? Nestes ecosistemas non só temos que pensar en especies, en plantas, en animais determinados, senón tamén no conxunto de todas as interaccións dos procesos ecolóxicos que teñen lugar nun ecosistema, non? Por iso unha das cuestións nas que fixemos énfase foi na restauración de procesos ecolóxicos como a dispersión de sementes, non? Facilitar este proceso de dispersión de sementes, atraer a determinados animais, fundamentalmente aves, pero tamén outros animais como pequenos mamíferos ou reptís, que facilitan que estas plantas estendanse por estos hábitats que estamos a restaurar e recuperar no Parque Nacional. Para levalo ben a cabo con éxito é moi importante a planificación, non? Entón non só é chegar e poñerse a cortar eucaliptos ou acacias no primeiro sitio que se atopen, non? Todo este proceso eliminado vai acompañado, vai precedido dunha labor previa de traballos de campo, de inventariación, de identificación das zonas onde están presentes estas especies invasoras, da súa abundancia, das características do terreo. Hai que ter en conta tamén as posibles interferencias que causamos noutras especies que están presentes no parque, non? Para iso estamos traballando en función das épocas, cos métodos con que se retiran, incluso deixando en algunhas zonas algúns dos árboles que teñen máis ocos ou refuxios ou son lugar de nidificación de aves, para que o impacto a corto plazo, o impacto da retirada, non sexa moi importante. Nós temos moi presente que o noso traballo é un traballo lento, minucioso, de moita observación, de moito respeto. Bueno, os axentes e a gardería ten un papel fundamental porque eles e elas son os nosos ollos nas illas mentras nós non estamos, nós vamos moito á obra, pero ao día require saber como avanzan as cousas, que problemas surxen, nos envían fotografías, informes, temos moita comunicación, é importantísimo o traballo do persoal en illas. Co eucalipto a porcentaxe de éxito de erradicación é bastante elevada. Co tema da acacia estamos a ter bastantes problemas, é moi complexo, hai que ter unha planificación e un plan moi claro de como eliminar a especie. Estamos tratando de chegar tamén a esos bons resultados de flora exótica invasora, de eliminación e de control posterior, porque sin o control posterior non é viable. Antes comentaba que son procesos lentos e é necesario darlle tempo ás especies que había con anterioridade, ás primigenias, aos ecosistemas primeiros, hai que lle dar tempo á súa instalación. Francamente, tratamos de facer o traballo mellor que está nas nosas mans para ter un futuro medioambiental prometedor ou esperanzador. Una de las principales era Carpobrotus edulis, que todo el mundo conoce como uña de gato, y esa especie, pues, ha sido prácticamente eliminada. Hubo un plan de erradicación muy exitoso en el parque. Ahora se está incidiendo más en la Zantedeschia etiópica, que todos la conocemos como la cala, y que tiene esa flor blanca tan llamativa. Ambas son, pues, plantas que se han introducido aquí, procedentes del sur de África, que se han introducido, pues, como plantas ornamentales, ¿no? La cala, bueno, además de una reproducción vegetativa, es decir, un trozo de rizoma puede dar lugar a nuevas plantas, normalmente las invasoras también tienen una reproducción sexual, digamos, por semillas, también muchas veces muy exitosa. Y para ello, pues, necesitan, pues, bueno, pues, dos tipos de organismos, pues, los polinizadores y también los dispersores de esas semillas. Nosotros estamos llevando a cabo un estudio de dispersión de semillas en Sálvora. Pues para conocer la dispersión, pues lo que hacemos es hacer muestreos periódicos, ¿no? Recogiendo, pues, excrementos, pues, de los herbívoros que he dicho, pues de caballo, de ciervo y de conejo en este caso, y sembrándolos, pues, en unas bandejas con un medio inerte. Y entonces, bueno, pues vamos tomando nota, anotando, pues, cada una de la fecha y las especies que vamos registrando, las especies que van germinando, ¿no? Hasta el momento no hemos detectado el crecimiento de ninguna cala en los excrementos, digamos, de estas tres especies. Lo más probable, pues, como indica la bibliografía, es que estén dispersadas por aves, ¿no? Pero entonces habrá que abordar entonces el estudio de hacer un estudio integral para ver qué aves concretamente están dispersando la cala en Sálvora, porque en estos momentos hay bueno, más de 296.000 macollas de cala en Sálvora y bueno, pues es un problema que ya se está haciendo pues grave, ¿no?, medioambientalmente, porque está ocupando espacios que deberían estar ocupando, pues, las especies nativas. Nas últimos séculos, a vexetación característica propia destos enclaves era unha vexetación aberta, dominada por matogueiras, distintos tipos de matogueiras dependendo das condicións ambientais, distintas especies, e xunto a esas matogueiras temos unha ampla representación dos ecosistemas dunares. Por lo tanto, temos un paisaxe dominado por vexetación non arbolada, característico destos territorios insulares, al menos nos últimos 3000 anos. O primeiro obxectivo que tivemos no parque era o control das especies invasoras. Primeiro o control. E o segundo xa foi planificar a eliminación completa das especies invasoras e a restauración dos hábitats. Antes, nos anos anteriores, fixemos un estudio de que especies tiñamos comportamento invasor no parque e a partir de 2005, 6 e 7 fixemos xa demostracións que sí que eran efectivas de reiterada de especies alóctonas invasoras, especies de baixo porte. Pero de forma especialmente intensiva dende fai 2 anos. Para eliminar especies de gran porte, como eucalipto, acacia, e sabemos que era un coste moi elevado, porque un porte de un barco vai por arriba dos 2.000 euros, máis o tractorista, pernota nas illas, no inverno hai mal tempo, pero era unha meta que todos os técnicos do parque, o personal do parque queríamos chegar a ela, e era eliminación, restauración e diversificación da flora terrestre. En Sálvora se está utilizando pues un arranque mecánico, ¿no? Y como había dicho, pues esos rizomas son unos rizomas tremendamente grandes, entonces cada trozo, cuando se hace un arranque mecánico, pues cada uno de los trozos que se puedan disgregar puede dar lugar a una nueva planta, ¿no? La especie, yo supongo que lleva muchos años en la isla, pero nunca fue un problema como es ahora. En los últimos años sí que ha habido, digamos, un repunte excepcional de cala en la isla. El motivo, pues eso, no se desconoce, ¿no? Y habrá que abordar, pues, un estudio integral para conocer todos los elementos que intervienen en esta dispersión tan exitosa que tiene la cala en la isla de Sálvora, ¿no? Y creo que es importante eliminarla, primero porque un parque nacional es un lugar que debería estar exento, pues, de especies invasoras, ¿no? Porque debería representar fidedignamente la flora y la fauna que hay en ese lugar. Entonces no cabe, no cabe que haya especies invasoras. Se temos en conta como funcionan os ecosistemas, onde a enerxía que entra no sistema é captada polas plantas verdes, para que eso funcione necesita despois pasar a un nivel seguinte que serían os herbívoros. Mais non ten herbívoros nativos capaces de alimentarse dela. Entón, esa vía de transmisión da enerxía aos seguintes niveis pois queda bloqueada. Os únicos insectos herbívoros que hai que comen eucalipto son orixinarios de Australia. E non temos insectos nativos europeos que se adaptaran a comer as follas de eucalipto. A outra vía que permite pasar a enerxía nun ecosistema sería a vía dos detritívoros. Entón sería polas follas secas, as follas que caen ao solo, as cortizas, as flores, calquera resto de ramas, de polas, todo o que vaya caendo, pero combinando ambas sigue sendo moi pouco o que se pode pasar a seguinte vía. Por eso nun eucaliptal o problema fundamental é que, aínda que sexa moi verde, e sexan, pois, árbores, non permiten a construcción dun sistema diverso, onde haxa moitos insectos, onde haxa moitos anfibios, réptiles, aves e mamíferos que se alimenten deles, e que, polo tanto, se poida crear un ecosistema cunha diversidade que sería o esperable despois de que as árbores alcancen unha madurez, non? Entón temos aí un sistema que é relativamente pobre. Ben, o problema está aí, a solución tamén están postas en marcha. O Parque Nacional leva facendo moitas actividades e moitos proxectos en relación co control e mitigación dos efectos das especies invasoras. A xente que visita o parque ten que ter claro que é positivo para o medio ambiente. A día de hoxe, pois, o parque está levando a cabo, decíamos, moitas accións que esperemos que nun futuro modifiquen un pouco a situación do Parque Nacional en relación coas especies invasoras. Porque cortar a mellor é moi fácil, pero non é só cortar. É cortar, tratar, eliminar, levar a terra, ou incluso partila en pequenos anacos, deixada como carbonización do chan, que ve moi ben, ou para especies como os xilófagos. Hai moitas especies que temos que teñen unha relación moi directa coa especie de gran porte. Os morcegos, en pequenos ocos, que tamén utilizaban os eucaliptos, ou utilizaban unha acacia. Eso quedaría, son pequenas axudas para a fauna. Pero o principal era o control e a eliminación. Quitando eucaliptos e acacias, recuperaríamos moitísimo a fotografía que queríamos chegar a ela. Tardaremos anos? Sí, non é dun día para outro. Entón, buscando todos estes factores, xunguíndoos así, taca, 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 sae a solución, que é sentido común, pouco a pouco, eliminar especies exóticas invasoras que non pintan nada aquí, e restauración de hábitats. A restauración é o principal punto que queremos chegar, e chegaremos a él.